No vídeo de hoxe imos estudar os aspectos máis importantes da civilización mesopotámica. Mesopotamia é unha das berces da nosa civilización. Estudiámola non só porque era unha das máis importantes civilizacións da historia antiga, senón por todo o que significou. En Mesopotamia atópanse as bases da escritura, da xustiza e da literatura. Así que, cando estudamos Mesopotamias, estamos a estudar o porqué de algunhas das cuestións máis importantes da nosa sociedade actual. Mesopotamia é unha das primeiras civilizacións xunto con Exipto, India e China, que reciben o nome de civilizacións fluviais porque xurdiron xunto a grandes ríos. Tigris e Éufrates en Mesopotamia, o Nilo en Exipto, o Indo na India e o Huanghe e o Yangtze en China. O primeiro que imos facer é situar no mapa Mesopotamia, unha civilización que xurdiu cara ao cuarto milenio antes de Cristo entre os ríos Tigris e Éufrates. De feito, a palabra Mesopotamia significa terra entre ríos. A rexión mesopotámica encóntrase no Oriente Próximo, estendéndose en parte polos territorios actuais de Irak e Siria fundamentalmente. Esta é a primeira civilización da cal coñecemos a súa historia gracias á escritura. Mesopotamia, como vemos no mapa, dividíase en dúas rexións, a Siria ao norte, habitada polos asirios, e Caldea ao sur, habitada polos sumerios e polos acadios. A historia de Mesopotamia está dividida en 5 grandes etapas: período sumerio, período acadio, imperio babilónico, imperio asirio e imperio neobabilónico. Son os sumerios os que construíron as primeiras cidades-estado, entre as que destacan Uruk e Ur. Estas cidades eran independentes entre sí. A historia de Mesopotamia ven marcada pola alternancia no poder de distintos povos que habitan a zona, sumerios nun principio, despois acadios, babilónicos, asirios e outra vez os babilónicos. No século VI a.C., os persas invadiron a Siria e Caldea, o que significou a fin da civilización mesopotámica. Empezamos a estudar a sociedade de Mesopotamia vendo cales eran as súas características. O primeiro que temos que saber é que a sociedade era unha sociedade xerarquizada, é dicir, unha sociedade na que nos encontramos diferenzas moi grandes entre os distintos estratos da sociedade. A cabeza da sociedade mesopotámica atopámonos ao rei, o cal tiña un poder absoluto que proviña dos deuses e que ademais era hereditario, é dicir, pasaba de pais a fillos. O rei, ademais, era o sumo sacerdote e aglutinaba todos os poderes, o poder militar, o político, o relixioso, e ademais tiña a potestade de administrar xustiza. Por debaixo do rei atopámonos a nobreza e os sacerdotes, aqueles que gobernaban xunto con el e que formaban parte da clase privilexiada. Dispoñían de gran cantidade de parte das terras e ocupaban os cargos máis altos do goberno. A continuación, outro grupo privilexiado, aínda que en menor medida, é o dos escribas, funcionarios que eran moi ben valorados e que tiñan moita importancia debido a que sabían ler e escribir. O groso da poboación estaba formado polos campesiños, gandeiros e artesáns, un grupo non privilexiado que pagaba impostos e que sustentaba co seu traballo a alimentación do resto da sociedade mesopotámica. Por debaixo mesmo dos campesiños e gandeiros atopámonos coa última das capas desta sociedade mesopotámica. Falamos dos escravos. Os escravos adoitaban ser prisioneiros de guerra ou persoas con débedas que non eran libres e que traballaban sin obter un salario. Especial atención merecen as mulleres, que estaban sometidas á autoridade dos homes, primeiro do seu pai e despois do seu home. Se traballaban, cobraban a metade do salario dun home. Ata aquí as características da sociedade. Pero, como se gañaban a vida todas estas persoas? De que vivían? A economía mesopotámica, como non podía ser de outra maneira, baseábase fundamentalmente na agricultura e na gandería, a cal era a súa actividade económica principal.
Temos que saber que a terra, é dicir, aquelo que daba os froitos e que daba de comer a toda a poboación, era propiedade da cidade, dese estado, polo que estaba administrado polo rei, os sacerdotes e os funcionarios. Tamén nos atopamos cunha importante actividade artesanal. Destacamos a olería, é dicir, fabricación de vasillas de barro, e a do traballo do metal. Ademais, como Mesopotamia era unha civilización moi rica, o comercio era tamén moi importante, debido fundamentalmente á acumulación de excedentes que se iban intercambiando unhas cidades con outras ou con outras civilizacións. O Estado cobraba impostos a agricultores, a artesáns e a comerciantes. Con estes impostos mantíñanse as clases privilexiadas e realizábanse grandes obras arquitectónicas. Mesopotamia é importante por todo aquilo que significou para a civilización actual. O desenvolvemento cultural tan importante que empeza cando comeza a utilizarse a escritura. A escritura foi inventada en Mesopotamia polos sumerios para levar a cabo a administración e a contabilidade das súas finanzas. En primeiro lugar, tiñan unha escritura pictográfica, é dicir, baseábanse en debuxos, pero esta escritura foi evolucionando ata a que chamamos escritura cuneiforme, que está baseada en signos e non en representacións pictóricas. Estes signos representaban sons e sílabas que se agrupaban para formar palabras. A escritura chamábaselle así porque se escribía utilizando unha cana cortada en forma de cuña sobre tablillas de arxila fresca. Unha vez terminado de escribir, cocíanse estas arxilas para endurecelas. A escritura permitiu a aparición dos primeiros códigos de leis. A xustiza e a lei foi unha das aportacións de Mesopotamia. A dificultade para gobernar estes reinos, que cada vez máis extensos, fixo que apareceran os primeiros códigos nos que se poñían por escrito as leis. O primeiro deles é o Código de Hammurabi, elaborado por este rei de Babilonia no ano 1750 a.C. As necesidades de administración dunhos estados cada vez máis poderosos e extensos fixeron tamén que aparecese outro tipo de inventos, por exemplo, o calendario de 12 meses, lunares, de entre 29 e 30 días. Tamén dividiron os días en 24 horas e os minutos en 60 segundos. Por último, en canto á cultura, podemos decir que os mesopotámicos foron os primeiros en estudar e ordear os astros, dando con iso comezo á aparición da astronomía. Unha vez que vimos cales serán as principais achegas culturais de Mesopotamia á historia, imos continuar estudando a súa cultura, centrándonos nas características da súa religión. O primeiro que temos que saber é que Mesopotamia tiña unha religión politeísta, é dicir, que adoraban a moitos deuses. Anu era o deus do ceo, Istar a deusa da guerra, do amor e da fecundidade, Elil o deus dos ventos, ou Jamás o deus do sol. Os deuses manifestábanse a través dos fenómenos da natureza, do vento, da chuvia, dos sonos ou da adivinación. Representábanse con forma humana, pero son inmortais. Os mesopotámicos non crían que houbese unha vida despois da morte. Por último, imos terminar este vídeo vendo cales son as características da arquitectura e escultura mesopotámica. A maioría das construcións mesopotámicas construíanse en adobe e ladrillo, e como estes son materiais poucos duradeiros, quedan poucos restos das súas edificacións. A civilización mesopotámica inventou o arco e a bóveda, dous elementos construtivos que son unha das bases das construcións arquitectónicas posteriores. As principais construcións van a ser o templo, o zigurat e os palacios. O templo ocupaba o centro da cidade e erixíase para dar culto aos deuses, aínda que tamén eran a sede do goberno, dos tribunais de xustiza e das escolas. Os templos mesopotámicos teñen unha forma moi característica de pirámide graduada ou escalonada, o cal é chamado zigurat. Nos palacios
vivían o rei, os nobres ou altos sacerdotes. Aquí podemos citar, por exemplo, os xardíns colgantes de Babilonia, que formaban parte dun palacio que era unha das 7 maravillas do mundo antigo. As cidades estaban rodeadas de grandes murallas, con portas fortificadas para entrar. Un exemplo é a Porta de Istar, a entrada principal da cidade de Babilonia. Por último, na arte, podemos destacar algunhas manifestacións artísticas como as estatuas ou os relevos. As estatuas adoitan ser masculinas, representan a deuses, reis, altos funcionarios, sempre en posición frontal, con falta de movimento e rostros con grandes ollos. Os relevos representan escenas que narran acontecementos importantes da vida política ou religiosa de Mesopotamia. Espero que vos gustara e que vos interesedes por esta civilización tan importante para entender o noso presente. Vémonos no seguinte vídeo.